Dicir que hai unha fenomenal entrada, un bo dispositivo de organización en canto a policía local, garda civil e uns voluntarios. O público roldando unha fenomenal entrada, podemos falar de uns 500 espectadores de momento, ainda que segue chegando xente, público, a este recinto do Hermanas Patiño, cando os capitáns e a tripleta arbitral pos alta do encontro a prol do Camariñas. Atención, ese balón que se lle escapa o gardameta e o Luís, se vai a ver córner a prol do San Lorenzo, é o segundo. Sacouse xa. Atención agora aí, que se enzarzan os xogadores dun e outro equipo nesa acción donde Alberto quiso aplicar aí a súa lei particular. Vamos a ver como resolve isto o colexiado, que se dirixe a consultar co xuiz de liña. Aí houbo máis que palabras e vamos a ver o colexiado que indica, está buscando, parece que un home do San Lorenzo que pode ser expulsado con violencia. E o lanzamento alto, pero petando na parte superior do longueiro. Xoga Chema. Gerpe, que se suma ao ataque, trata de internarse na área. Finalmente hai córner. E atención que de novo se enzarzan aí dous xogadores, un por cada bando. O colexiado de novo de por medio. As consultas ca auxiliar. Aquí non pasou nada. Pero vamos a ver, porque agora vai haber cartón de amonestación. Está reclamando a presencia do lateral do Camariñas, Gerpe. E atención que lle saca cartón vermello. Cartón vermello para Gerpe. Buscará agora outro xogador do San Lorenzo, tamén e a xogada que vai acabar en penalti. Penalti que indica o colexiado nesa acción na área. Atención pois, porque se vai a lanzar penalti. A prol do Camariñas vai a lanzar dorsal número 10, Juan. Aí vai o lanzamento, gol! Gol do Camariñas. Gol do Camariñas. Conseguiu tocar o balón Juan, pero finalmente hai gol. 1-0 para o equipo local.
De homes, están xogando 10 contra 9. Lembremos as expulsións: Eirís polo San Lorenzo, Gerpe e Guillermo. No equipo local xoga Alberto con Pepucho, que bonita parede. Alberto dentro da área, o centro para Tono, Tono para Pepucho, vai haber gol, gol! Gol de Pepucho! Golazo do Camariñas. Qué bonita combinación en ataque entre Alberto e Pepucho. Tono, de novo Pepucho, balón ao fondo das mallas. Colócase por adiante o Camariñas con 2-1. Prácticamente isto queda sentenciado. Sacou mal o San Lorenzo, envía directamente fora. Fran. Internase Fran. Balón para Carro, curtou José Triñanes. Carro para Manín. Manín que se interna na área, perdeu. Ando hai falta de Fran. 4-1. Salva con creces este compromiso con un novo título no seu palmarés. Lembremos que é un equipo de primeira categoría regional, superior categoría, sin duda o San Lorenzo, e o estaba acreditando tamén no marcador. Nestos instantes o señor Carreira Fernández asubía ao final do encontro, a que nos achegamos co resultado de 4-1 para o Camariñas. Victoria do equipo local, marcaron Juan de penalti, Pepucho, Tono e Andrés. O gol visitante fixo Montero de penalti. Houbo 3 expulsados, Eirís